Fillo da sombra, esa noite, esposa, a noite no instante maior da súa potencia luar e feminina. Esa medianoite, a sombra culminante onde culmina o soño, onde o amor culmina. Forxado polo día, o meu corazón que queima, leva a súa gran pisada de sol aonde queres, cun solar impulso, cunha luz suprema, cume das mañás e dos atardeceres. Darei sobre teu corpo, cando a noite bote, o seu avaricioso anhelo de imán e poderío. Un astral sentimento febril impresióname, incendia a miña osamenta cun calafrío. O aire da noite desordena os teus peitos, e desordena e tira os corpos co seu choque. Como unha tempestade de enlouquecidos leitos, eclipsa as parellas, as fai un só bloque. A noite prendeuse como unha xorda fogueira, de chamas minerais e escuras arremetidas, e arredor a sombra late como se estivera as almas dos pozos e o viño difundidas. Xa a sombra e niño cerrado, incandescente, a visible cegueira posta sobre quen ama, xa provoca o abrazo pechado cegamente, xa recolle nas súas covas canto a luz derrama. A sombra pide, exixe seres que se entrelacen, bicos que a constelen de lóstregos largos, bocas embravecidas, batidas que atenacen a rolos que fagan música dos seus mudos letargos. Pide que nos botemos ti e eu sobre a manta, ti e eu sobre a lúa, ti e eu sobre a vida. Pide que ti e eu ardamos fundindo na garganta con todo o firmamento a terra estremecida. O fillo está na sombra que acumula luzadas, amor, medula, lúa, claras escuridades, brota das súas perezas e das súas fochancas, e das súas solitarias e apagadas cidades. O fillo está na sombra, da sombra proviron, o seu orixe infunden os astros unha sementeira, un zume lácteo, un fluxo de cálido latido, que obrigará os seus osos, o soño e a fémina. Movendo está a sombra súas forzas siderais, tendendo está a sombra súa constelada sombriza, tendendo as parellas e facendo as nupciais. Ti esa noite, esposa, eu son o mediodía.